Pois imos co bloque que estades esperando, a entrevista co adestrador de Santiago, co Moncho Fernández. Vimos hoxe aquí nun periódico, no Mundo Deportivo, el efecto Moncho contagia Girona. Estás bendecido, estás de moda. Moi boas, Moncho. Grazas por estar connosco. Nada, un placer. Boa noite, como estades? Entre comillas, con esta boa tropa, con Roberto, con Ovidio e con Sergio. Así é, así é. Boa compañía. A Santa Compaña, que dirían como había mellor seguro, pero é que hai. É que hai, amigo. Se te parece, Moncho, antes de falar da actualidade, queríamos un pouco visionar o pasado, non? A última época en Obradoiro, as respostas serán as que señan, as preguntas serán tamén, obviamente, e tamén quería comenzar a tiro xa a corazón aberto, non? Ti entendes os asubíos cada vez que ves ao Pazo de Lugo? Caramba, pois sí que empezas ben. Bueno, mira, eu sempre digo mesmo, os equipos fanse grandes, non? E fanse lendas polas rivalidades, non? E eu, bueno, supoño que para a afección de Lugo son eso, non? Durante moito tempo adestrador do Obradoiro, que, bueno, a Némesis o rival deportivo o era, non? Cando competían e seguirán a ser, non? Porque espero que o Obradoiro volte moi pronto a Liga Endesa e que Breogán tamén este aí, non? E entón, bueno, pareceme ben, non teño moito que dicir, non? A xente dona do que pensa e do que fai que me asubíen, bueno, pois é o que me toca e pouco máis podo dicirche. Pero non é moi agradable, non? Para un galego ir a outra provincia galega que lle pase eso, non? Bueno, que non depende de min, sabes? Eu ali vou a traballar e fago o mellor que podo o meu traballo e pouco máis. Cambiamos, se che parece, de cidade, imos para Santiago. Se me permitides tres preguntiñas antes de comenzar con estes tres guerreiros. A primeira era, despois, fai 2-3 semanas, tivemos con nos a Raúl López, houve unha pregunta que fixo no seu momento Sergio del Pon, e Raúl contestou que el non fora quen de non levar a cabo, senón que o mellor era outra parte, non? Por que non hubo unha roda de prensa, Moncho, conxunta na túa despedida tan merecida despois de 14 anos? Pois non o sei porque non a houve. Non sei se debería ser así ou non, é que non é algo que non me plantexo e ainda que dix que fai 2 semanas que falaches e tal, que isto acaeceu en maio, cando acaeceu, bueno, o que fixen foi despedirme a través das redes sociais da xente, non? Porque entendía que ainda que non son unha persoa que ande moito nas redes sociais e que entendo que son un medio para comunicarte con moita xente que non tes contacto directo, non? E bueno, o que fixen foi despedirme e pouco máis, non penso nin que fora necesario facelo, foi así foi, e xa está. Me gustaría, che? Se me gustaría despedirme da xente, sí, xa o fixen no último día, no último partido no SAR, non? A medida do que puiden, e como che dixen, nas redes sociais e o agarimo da xente o percibo no día a día, pois aqueles que teñen o meu contacto famo saber a través do teléfono ou moitas outras formas, como che dicía que hai agora, e con eso síntome moi querido. Cando vou por Compostela e paseo pola calle e falo cos amigos e ca xente, eu estou moi ledo e totalmente satisfeito do agarimo que a xente me dá, non necesito máis. De feito, deciste que neste programa Noso Básquet, desde que onte dixen que iba a haber unha promo, que iba a haber esta entrevista, hai máis de 100 persoas dando ánimos, apertas, todo pa diante, non lle fagas moito daño ao Leima e ao Río Breogán, pero moita sorte, en fin, multitude de mensaxes, non? As dúas preguntas que quería para rematar este bloque, como valoras a tempada actual do Obradoiro? Ata o momento. Non a valoro, non son quen para valorada, estou totalmente fora do que está a facer o Obradoiro, sigo os resultados e pouco máis. Seguro que ti, os que estades aquí, coñecedes moito mellor que a min o que está a facer o Obradoiro. Pero, Moncho, poñoche máis fácil. A pregunta vai polo número de ciaeiros. É tremenda a cifra que vai novamente, un ano máis, non? O Pazo. O pabellón Osar. O pabellón Osar, sí. Eso é excelente. Pero eu penso que se o gran
gran patrimonio, non, de Obradoiro, a xente que cada día vai, anima, apoia e dá o seu millor, non, para apoiar o equipo que, ao final, é o equipo das súas cores, non, este na categoría que este, penso que iso vai a ser, bueno, pois non, unha sinal do que é o obradoirismo para Compostela, non, Santiago é moi basqueteira e moi do Obradoiro, non, e no ano 2010, non, me parece que é, cando o equipo volta á Liga Endesa, pois me parece que ainda non tiñan un xogador fichado e había 3.000 persoas que se fixeran socios e eu lembro o meu primeiro partido na casa no que era a Liga LEP, a primeira FEP ahora, non sei se había 4.500 persoas, non? E iso é o millor que ten Compostela, non? Que ten o Obradoiro, que ten unha afección que é moi firme, que apoia moito, e tamén quero pensar que estes 14 anos non axudaron a que esa masa social, non só aqueles primeiros obradoiristas, que aquí temos varios, non, e xente que veu aquel Obradoiro en 82 e así, e esa xente que se sumou de novo ao Obradoiro, senón que, bueno, eu teño, por exemplo, bueno, algo moi especial para min, que eran unhas nenas, unhas cativas, que con 8 anos, me parece que tiñan, ou 7, viñan a darme un bico, non? Antes de cada partido. E o último bico que me deron xa eran universitarias, non? E claro, sí, é que é así. E entón, pois, esa xente non medrou con esta nova xeira do Obradoiro, non? E entón é moi chulo velo, non? E como compostelán, pois, alégrome moito. Sergio, esos 4.500 siguen, como comentabas fai un ratiño, na Laretada, siguen indo, non? Este fin de semana, sin ir máis lexos. Xa continúas ti, Sergio? Sí, o que acaba de dicir Moncho é así, esa a realidade. É un pouco sorprendente, tal como vai o equipo este ano, pois que a xente siga respondendo así. E o que máis sorprende, bueno, o Moncho sabe perfectamente, porque viviu ali 13, 14 anos, é dicir, non hai, por parte dos aficionados, eu creo que o Moncho non o vai a topar en ningún outro sitio no que vaya, nin un só reproche nin os xogadores, nin o adestrador. Ao principio era Gonzalo, pois agora estaba Félix, e o público, é dicir, do espectáculo que vimos ese outro día contra Valladolid, na primeira parte o normal é que a xente no descanso se levantara e se marchara para a súa casa. Os xogadores lle caera unha pitada impresionante, pero non houve nin un só reproche nin os xogadores nin o adestrador, repito. Entón, iso creo que é o gran patrimonio que ten o Obradoiro da xente que hai na bancada que bueno, pois que leva vendo baloncesto moitos anos e é a súa forma de ser. Pero o que quería preguntar a Monche que, bueno, para acabar, se queres co tema este do Obradoiro e tal, vexo que polas súas respostas, pois que estás un pouco resentido, Moncho. Bueno, vamos a ver. Por todo o que pasou, vamos. Non estou resentido. O que pasa que é unha etapa que quero pechar, non? E o certo é que pasaron, pois, canto é? Maio, estamos en xaneiro, non? Pois 9 meses. E penso que a etapa de Moncho no Obradoiro finalizou, non? E o certo que eu pensei que ibades a entrevistar o adestrador do Girona, non? E por agora non é así. E entón é unha etapa que xa pasou, que xa pechou, e a historia do Obradoiro segue, porque o club é moito máis grande que as persoas, non? E entón non quero estar a falar de Obradoiro, porque agora o adestrador do Obradoiro é outro, o Obradoiro ten a súa historia, sigue o seu camiño, e o meu camiño, bueno, pois quedará aí cos meus compañeiros, nos libros e demais. O que se me queda é o obradoirismo para sempre. Eu xa non podo ser de outro clube, xa era cando era cativo, cando meu pai me levaba o vello Sar a ver os partidos, pero bueno, a miña vida seguiu outro recorrido, outro camiño, e entón ahora o Obradoiro pertenece á súa afección, que sen dúbida é o mellor que ten, como dicíamos antes, e aos que están agora, non? E non é resentimento, o que me dá permíteme a expresión un pouco de, non é vergoña a palabra, pero sí que, oye, que eu xa non estou ali, que agora as cousas do Obradoiro pertenecen á xente do Obradoiro, e só podo falar desde fora e debe ser así, non? Sí, pero, a ver, entenderás, Moncho, que unha entrevista que llevamos a facer e tal, que non tocáramos o tema Obradoiro, eu creo que non sería xornalísticamente. Non sei, non vou entrar a valorar como debe ser xornalísticamente a entrevista, pero sí que quero decir que
que faiseme Difícil falar. non é difícil, é violento porque eu xa non son do Obradoiro, non? Quero dicir profesionalmente, é dicir, pertence a outras persoas, e igual que non me gustaría que cando estivera noutro clube, bueno, ahora isto pertence a outra xente, e outra xente que ten que falar de Obradoiro. Para min Obradoiro é unha etapa increíble na miña vida, irrepetible, chulísima, chea de bons recordos, de agarimo, de momentos bons, de momentos malos, pero que agora a miña vida está noutro punto, e por eso non vos digo a vos, digo a todo o mundo que me entrevista, e as 6, 7, 8 primeiras preguntas sempre son Obradoiro, non? Entón, decir, agora xa lle pertence a outros, e son outros os que teñen que contestalas, non? Pouco máis que eso. A ver, con esto vamos a acabar do Obradoiro, pero tú entenderás que tú eres historia do Obradoiro. Entonces, nunha entrevista deste tipo, temos que falar do que tú formas parte da historia xa dun club. Claro, son historia porque formei parte de Obradoiro, igual que moitos outros, non? Que tamén son historia. O certo é que botei moitos anos ali, pero bueno, como che digo, que pasaron 8 meses, non? Dende que dirixín meu último partido, non? Co Obradoiro. 8 meses xa, non? Perdoa que se interrumpo, porque... No, pero para cambiar... No, cando se dice historia é historia viva. Cando está vivo, hai que decir historia viva do... Xa entendemos que era máis profesor de historia. Bueno, a ver como sale desta entrevista. A ver, xa que para acabar con isto, quería a tema Girona, porque eu recordo, o último relacionado co Obradoiro, que cando veo Girona a Santiago, recén ascendidos, o seu presidente, Marc Gasol, nunha entrevista que eu daquela ainda estaba en activo na televisión de Galicia, dixo que Fai tanto. Já estamos puteando. Pon, é o que hai. Dixo que o espello no que debía mirarse Girona era o Obradoiro e o seu adestrador. Eso dixo Marc Gasol públicamente nunha entrevista. Espero que ahora, co espello, parte dese espello ou parte de eso é Moncho Fernández, pero que non siga moito a liña que está seguindo o Obradoiro. Digo, si queres decir, yo consigo da miña parte, ¿no? De eso. Eu acordo esa entrevista de Marc Gasol que dixo que esa era a idea un pouco que tiñan esos. Tú atopaches en Girona ao chegar, cando dixeches fixeches un pouco Tarradellas, non? Cando dixo de ya soca aquí, tú empezaches unhas... Cidadáns de Cataluña, sí. Cidadáns de Cataluña. Ya soca aquí. Vale, pois tú chegaches a Girona e que te atopaches en Girona? Pois mira, atopeime un clube formado en algunhas cousas parecido ao que te decías agora, por seguir con ese fío. Moita xente dentro do clube que levan o escudo tatuado, non? Metafóricamente, pero tatuado, porque son xente que fundou o clube fai 10 anos, empezaron, non lembro a categoría, pero unha primeira nacional ou primeira catalana, foron subindo Le Plata, a Le Pouro, ata chegar a ACB, en 10 anos, que ten un mérito enorme, pero son esa xente, non? Xente con moito pasado de básquet, no propio Girona, Chus Escosa, xa no Balbi ou no Acasballo, naqueles outros proxectos de élite. E moita xente nova que agora está no staff técnico que prácticamente eran cativos ou voluntarios que comenzaban, non? E agora están no asalto. Entón, atopeime unha xente con moitísimo compromiso, e entón o compromiso o mellor abono para empezar a traballar, porque son incondicionales e van a facer o que faga falta, non? E lle dedican as 24 horas ao día a isto, non? E entón, axudoume moito nese primeiro momento, porque o certo é que é unha situación que nunca pasara, non? Porque o domingo estaba en Celanova recibindo un premio de básquete e libros, e o día seguinte ás 4 da tarde estaba en Girona. E cando cheguei á habitación do hotel, despois da presentación e todo isto, e despois de cenar, que eran as 12 da noite, estaba conmigo mesmo, por decirlo de alguna forma, e dixe, mañán teño que adestrar a un equipo, non? E era unha situación, dicir, por onde empezamos, que imos facer, hai que facer un análise do que creemos que necesitamos e demais, e a verdade é que a inmediatez de todo
porque non só era por onde empezo, que dentro de 4 días xogaba un partido en Lugo, como ben sabedes, non? E era por onde empezamos, por onde atacamos, por onde imos metelo bisturí, se me permite esa metáfora médica, e co apoio desta xente, non? Co apoio desta xente que dentro do primeiro momento me brindou non só ese apoio profesional que necesita un adestrador, senón o apoio humano de axudarme a integrar o máis rápido posible en Girona, pois todo foi máis doado, non? E iso é o que me atopei, fundamentalmente, xente entregadísima, que xinte moitísimo as cores do club e que, como diríamos nós na nosa terra, pois pouco faga falta, non? Así foi como me recibiron. Eu, se me permitides, tanto a min cando estaba Bélico Mirsic aquí antes de que o cortaran en Lugo, pues, había un run de que tiña que salir e todo eso, e a min, pues, unha e outra vez, tanto na cadena SER como tal, me preguntaban, tú crees que ten que salir? Eu sempre dixen o mismo sempre porque é a miña posición, é o que eu creo. Eu non creo nos cambios de adestradores. Eu sempre creo que hai que darlle confianza ao técnico hasta o final, porque o técnico está convencido normalmente do seu traballo, cree que ten as ferramentas para sacar aos equipos das situacións complicadas, e eu creo nesa posición. Pero estou mo comendo con patatas, porque chegas tú e chega Luis Casimiro e facedes unha serie de 3,5 tú e Casimiro 4,6 é espectacular. É como para non creer esa situación, non? Bueno, pero unha cousa non quita a outra, non son antitéticas. Eu estou contigo. Si ti o teu plantexamento inicial é ter un proxecto, pois os proxectos necesitan tempo. Se tes un proxecto no que cambia xogadores, chega un novo adestrador, pois un mes ou 4 partidos ou 5 ou 6 non poden ser a medida, non? Eu estou contigo neso totalmente e entendo que os proxectos necesitan tempo para sentarse, para desenvolverse e para ver se son capaces de chegar bueno, pues a un bo fin, non? Ao obxectivo que se plantexa. A chegada de novos adestradores, pois agora estás a dicir que nos vai ben, non? Tanto a Luis como a min, pero seguro que aí poderíamos encontrar pois moitos outros exemplos onde pois non vai tan ben, non? Porque ao final é a suma de moitas cousas. Un adestrador só é unha peza máis da engranaxe, non? Dun club. Son moitas cousas as que entran en xogo, non? As condicións de traballo, os xogadores, os medios de comunicación que apoyen ou non? Pois mira, ahora sí que vou a falar de Santiago, non? Para voltar atrás, pero, por exemplo, en Santiago, que tivemos moi malas rachas, non? De 6, 7 derrotas consecutivas, lóxicamente, non nos poñían carabéis na porta da casa, pero tampouco había unha crítica de decir aquí isto, non? A xente remaba moito por, oye, somos un proxecto humilde e hai que estar ca xente, e entón, cando tes unhos medios que axudan, un público que axuda, un clube que axuda, cando estamos todos na mesma liña, non? Na mesma páxina, pois tamén todo é máis doado. É dicir, os impactos personais quedan ben na épica, pero case sempre teñen moitos máis motivos de fondo que un só, non? Robert. Ya no sé qué preguntarte. Seguro no, que quería entrar en otras cosas. Tú estuviste muchísimos años en un proyecto, además en tu ciudad, y te fuiste. ¿Qué verano has tenido? O sea, un entrenador como tú, que además tu forma de tac, en verano se trabaja muchísimo para que la temporada siguiente... Si nos puedes contar algo de tu verano, ¿qué especial fue tu verano? Pues fue un verano muy diferente, porque era un verano sin trabajo, entonces sin proyecto en el futuro, y yo creo que fue mi primer verano en 15 años. Un verano de familia, de amigos, del sol que ahora tenemos por Galicia, que antes no teníamos tanto, pero así tenemos, aunque no haya cambio climático. Aprovecho para meter la cuña, ¿no? De paso. Y entonces fue un verano muy tranquilo, muy de descansar, de desconectar. Cuando llegó agosto, pues digamos que me volví a poner la chaqueta de entrenador, en este caso de entrenador en el paro. ¿Y qué hace un entrenador en el paro? Pues lo que hace es formarse, pensar, reflexionar y ver qué puede mejorar. Como bien sabes, pues fui a Valencia a ver a Pedro, estuve en Málaga yendo a Ivón,
y tuve la fortuna de poder ir en noviembre a Brooklyn con mi hijo y estar con Jordi Fernández y sus Nets. Y luego pues di muchísimos clinics, muchas charlas y a la vez pues me valió para reflexionar, estudiar, pensar en el baloncesto que viene, ¿no? Que está cambiando tanto, ¿no? Como está cambiando en los últimos años, ¿no? Hay una serie de circunstancias que están ocurriendo en el juego, que seguro que vosotros estáis muy al tanto de ellas, las posesiones, la velocidad, el tiro de tres, todo lo que está cambiando este básquet, ¿no? Yo ya Entonces, soy pues también, entrenador cero, ¿eh? Somos del colectivo tú y yo, cuidado. bueno, así me parece bien. Entrenador cero, la verdad que no queda nada bien. Hay que hablar con la gente de marketing para que cambien el Hay que nombre. empezar por el nivel cero. Bueno, eso. Sí. Que... Bueno, pues eso es lo que hice. Entonces, Sí. lógicamente, todo ese tiempo de reflexión y tal, pues también te vale para, bueno, pues el día que llegue un nuevo proyecto, pues poder aplicar pues las nuevas ideas que crees que van a funcionar o que pueden funcionar. Y eso es fundamentalmente lo que hice. También vivir mucho como entrenador en el paro, vuelvo a repetir, y también como padre, ¿no? Que era algo que no había podido hacer en tantos años con esa frecuencia de estar en casa, de estar con tus hijos. Coincidió que mi hijo se iba a la universidad, por lo tanto, también era un momento estupendo y, bueno, me sirvió para muchísimo, para coger Fue un buen verano. Fue un buen sí, verano. sin Mira, duda, sí. comentou Luís tamén a conta do que estabas falando ahora que Estiven con Luis nun clinic en Marbella, xuntos. Ya nos lo contó. sí. E el tamén nos dixo que unha vez principiada a temporada, evidentemente estuvo vendo desde que deixou de traballar vendo baloncesto, como entendo que todo o mundo, e baloncesto, pero desde que arranca a temporada aquí, pues vendo partidos e sobre todo partidos de equipos que, bueno, máis ou menos están en apuros, que se prevé que esos equipos, por arriba ou por abaixo, da igual, equipos que non están funcionando os proxectos como terían que funcionar, que podería ser os equipos que máis fácil activaran a opción e te chamaran. Este tamén foi o teu caso, era de ver básquete, sobre todo... Pues mira, a verdad que vin a esos equipos, que vin a todos, porque o certo é que incluso algún luns había básquet, pero que non podías ver o fin de semana, o vía o luns de Liga Andesa, fun a ver o que puiden en directo en Coruña, estiven en Madrid, estiven en Málaga, tamén vin primeira FEP en directo a Moncho López co seu Ourense, intentei, mentras estiven en Galicia, ver todos os seus partidos como local, pero vía moita Euroliga, París, Zalgiris, Olympiacos e o resto de equipos. A estos intentaba verlos sempre. Por exemplo, por poner un exemplo, Valencia na Eurocup, vin todos os seus partidos e logo a Liga Endesa, pois veía todo. Non pensando con ese punto de vista, sino vou a ver todo o básquet que poida, porque cando estás a traballar, digamos que tes o foco no teu equipo e a análise máis profunda que podas facer do teu equipo, volves a ver o partido, etcétera, e logo o teu foco está no rival inmediato e entón ves todos os partidos do rival e tal, e digamos que estes partidos, pois, bueno, pois cando me sento a cenar, pois poño e vexo un pouco de Euroliga ou tal, pero claro, tes o foco no teu equipo e no rival, e entón, cando estás a traballar, inda que soe así un pouco estrano, ves menos básquet que cando estás en traballar, porque cando estás en traballar ves todo, e eu intentaba ver todo, NBA, bueno, pois todo que botaban polas pantallas, pois intentaba velo. Tú levas 3 de 5. Un aí xa. Levas 3 de 5. Sinceramente, sorpréndeche o rendimento inmediato do teu equipo? O sea, quero dicir, que nese umbral... Porque tú, cando chegas, miras calendario e dices, tengo isto e isto, hai que sacar algo, porque é importante sacar algo. Sí. Decir, tú pensabas, además co calendario que tiñades, claro, que eso non era unha coña. Quero dicir, tú pensabas que podrías estar nesta situación, que o equipo respondería desta forma? Bueno, non me vai a deixar mentir Sergio, porque seguro que el podería facer a resposta por min, pero créeme que sabía que o primeiro partido era Lugo e que o segundo era Zaragoza e Lleida e pouco máis, Sí, sabía máis ou menos o que viña, pero podes creerme que
fago ese tipo de reflexións. De verdad, era, bueno, cal é o primeiro é isto, pero claro, lógicamente, cando chegas a un sitio novo, o meu foco está no inmediato, é dicir, que podo facer para mellorar este equipo, donde quero poñer o foco, como queremos facer, como queremos defender, como queremos atacar, o seguinte adestramento, e logo, pois, Deus dirá, non? A ver se somos quen con este traballo de chegar á competición. Pero créeme, creo que agora teño Tenerife e ven Málaga a casa e de verdad, digo, non sei que é o seguinte, porque non o sei. Sei que outro é Málaga porque vai a vir a miña familia e vamos o día de Málaga, vale. Yeah. E cando é Bueno, eso? pues fagoche ao revés, ahora mirando para atrás e decir, hostia, fixen 3 de 5, a que acabamos de liar. Quer decir, é a mesma resposta, de verdad. A miña resposta é que mañán teño que adestrar e, bueno, pues mañán, a ver, que fixemos ben, que fixemos mal, onde podemos mellorar, como podemos seguir a medrar. E porque, pero non é un plantexamento de decir, bueno, é que non, é que é a única maneira que coñezo de poñer o foco no realmente importante, porque se te pos a pensar que pode ocurrir, mareaste, que é absurdo. É dicir, nós que podemos facer? Pois nós que podemos facer é isto o mellor posible. E o dos calendarios sempre é igual. O calendario é bo ou mal a toro pasado. É dicir, según che vaya no calendario, vai a ser bo ou malo. É dicir, se gañas algún partido, pois o calendario, oye, pois estupendo, gañamos. Porque ademais a Liga é así, é dicir, cal é o rival doado da Liga Endesa? Cal é o rival doado? Non venche tal ou vas a cual? É que é tan complicado recibir a Baskonia como ir a xogar a Lugo, ou como ir a xogar a Bilbao, ou como ir agora a Tenerife, ou recibir, non sei, a Murcia ou o Barça. É que a Liga Endesa é moi complicada. Entón, se pensas no calendario, eu penso que xa ninguén se subiría a ningún barco, non? E dicir, non, desastre, que duro, que difícil, non? O que tens que facer é centrarte, como che digo, ese é o meu plantexamento. No inmediato, é teño que adestrar, teño os 3 xogadores, quero xogar desta forma, quero defender desta outra, e vamos a traballar niso, e logo vamos a ver se nos chegan o fin de semana e somos quen de competir ao nivel que a Liga demanda e somos quen de gañar un partido. Moncho, está o vídeo intentando levarte ao seu sitio desde a amistade para que lle digas algo do Baskonia. Todo o que está preguntando vai para o mesmo sitio. No, mira, hai tamén certa tendencia, non? Cando gañas un partido, bueno, claro, que faltaba Howard, tamén faltaba o día de Coruña, non? Howard fai 4 días e neste partido Baskonia xogase moito, non? Que xogase entrar na Copa do Rei ou non, é dicir, estes equipos están diseñados para xogar este número de partidos que les xogan. É certo, dentro do meu punto de vista, humildísimo, que o calendario dos equipos Euroliga é unha toleada e está feito por un tolo. Eu penso que están a piques de matar a galiña dos ovos de ouro. Creo que é exagerado o calendario por os medios, que non todos os equipos teñen os medios de viaxar, de tal, de cual. E logo hai outra cousa tamén. O resto dos equipos, e aquí Robert, que é un especialista no baloncesto europeo e que estivo en tantas pistas e canchas e demais, poderá ratificalo seguramente. Os equipos que xogan españoles, que xogan Euroliga, teñen que xogar a Liga Española. E os outros equipos teñen que xogar as súas ligas, que son moitísimo máis doadas. E que incluso, por exemplo, Olympiacos, pois ao mellor lle cancelan os partidos, non? Para que poda xogar. E aquí non. Entonces, penso que o hándicap que teñen os equipos españoles da Euroliga é que teñen que xogar a Liga Española, donde calquer equipo pode gañar a calquera. Porque falamos de sorpresas, pero que, caramba, entonces cada semana temos unha sorpresa. Entón, o mellor, o término sorpresa xa de ser unha sorpresa, valga a redundancia, porque xa non sei cantas veces dixen sorpresa, pero que é así. A Liga, gracias a Deus, e que é boísimo para nós, a Liga Endesa é un nivel altísimo e os equipos españois que xogan Euroliga teñen que competir nesa liga contra os rivales. Non é o mesmo xogar a Liga Endesa que logo xogar a Liga Grega ou a Liga, non sei, calquera outra. Non quero poñer máis exemplos, pero é así. É así. O Olympiacos nun día malo gaña por 15, nun día bo gaña por 50. E o Madrid, ou o Barça, ou o Baskonia, nun día malo, perden. Que a Liga é moi complicada.
falando con scouts que están a investigar por toda Europa, din que o reflexo do baloncesto español está no poderosa que é a segunda división. O sea, xa non se fixa na primeira. Ti vas a calquer país de Europa e vas á segunda división e comparar a canosa é inviable, non? O sea, non digo as primeiras, pero as segundas. Eu o fío que dixeches antes, queríache preguntar, é unha doble pregunta. Que ten diferente ser adestrador de inicio ou de configuración do proxecto ano tras ano ou chegar con un equipo xa feito, rodado, que tes que habilitarte, que tes que acostumarte a moldarte inmediatamente? Esta sería a primeira. E a segunda, canto tiveches que amoldarte a este equipo para intentar impregnar o teu baloncesto, pois a mellor con algúns xogadores que non son os máis adecuados. Bueno, o primeiro, home, claro, é un hándicap enorme, non? Porque cando tes xogadores que veñen novos á Liga, non? Como era aquí, moitos debutantes, non? Na Liga Endesa, neste equipo, pois se tes unha pretempada de 6-7 semanas, como nos teñamos, ou como normalmente teñen os equipos, pois caramba, tes un traballo enorme. Ademais, son xogadores que normalmente cando se incorporas ao teu equipo como adestrador, os coñeces bastante ben. Ata que os adestras non os coñeces de todo, é certo, pero os coñeces ben, sabiches moitos partidos, analizaches, etcétera, etcétera. Entonces, ese hándicap, telo. Tes que, sobre a marcha, intentar conseguir toda a información posible e facerte unha idea o máis cercana posible do que é o teu equipo, non? E que características teñen. E a segunda pregunta, isto é moi fácil. Isto é un xogo de xogadores, e quen xogan son os xogadores, non? E entón, Pero perdoa, os xogadores que tiñas viñan de perder un montón de encontros e agora chega Moncho e se gañan uns partidos. Sí, pero a mellor se gañarían igual con Fotis, que é un superadestrador. Eso nunca se sabe. Estaríamos no terreo da especulación, é así. E o que che quero decir é que un xogo de xogadores, entón, creo que o bo adestrador é aquel que é quen de sacar o mellor do que ten. Entón, se tes un equipo cuya media de edad son 34 anos, pois o mellor non pode xogar a 200 por hora. Non por poñer un exemplo moi burdo, pero que se entende. E se tes xogadores dunhas determinadas características, pois terás que xogar. Eu penso que vos que seguides moito o mundo do básquet e que estades, levades toda a vida vendo partidos, pois é evidente que como xogaba Obradoiro con Artempus do Boi ou Marek, non ten nada que ver con xoga Girona, ou como xogaba Obradoiro con Alberto Corbacho e Matt Thomas, non ten nada que ver como xogaba con outros anos, non? É dicir, pois aquí temos unhos xogadores con as características e eu intento, dentro da miña parcela, explotar as súas cualidades, igual que outros anos, pois tentei explotar outras. Non é mesmo ter a determinado xogador que ter a outro, eso é así. E entón, eu non creo nese adestrador que vai co seu libreto, da igual a quen adestre, vaya donde vaya. Porque non sempre tes os mesmos intérpretes para esas partituras, non? E entón, neste caso, estou intentando amoldarme tamén a eses xogadores que teño aquí. O que estabas a falar de Euroliga e da ACB ou da FIBA, vamos a dicilo, es que o baloncesto é un negocio, Moncho. Ti o sabes mellor que naide. Sí, claro. Entón, ata que non rebenten os xogadores ou non rebente as costuras deste deporte... Pero que perde a calidade, non? Perde a calidade porque son os calendarios, dentro do meu punto de vista, exagerados. E entón o que sale perxudicado é o produto, e entón se o produto non é tan bo, mellor xa non é tan atractivo, non? Porque é un negocio, porque hai alguén que quere consumir ese negocio, non? E a todos nos gusta comer marisco, creo que a todos os que estamos aquí, seguramente, salvo que haxa algún alérxico. Non, por desgracia non. Pero se o comes todos os días, seguro que estás aburrido, non? E volvo a usar metáforas moi burdas, ou símiles moi burdos, pero é así. Pero esta é unha opinión super personal, e seguro que hai alguén
que se fixo 1000 estudios e 1000 cousas e dirá, mira, isto é así, por isto, que está moitísimo máis preparado que eu. Eu che digo que pensa moito como aficionado ao baloncesto. Ti como gran aficionado ao baloncesto, cando vas a comer co teu presidente, pensas como aficionado ou xa o ves desa forma profesional como presidente que é? No, o presidente é unha persoa moi cercana e moi discreta e entón, bueno, pues é un gusto estar con él. Lóxicamente, posiblemente se non fora o meu presidente preguntaría máis cousas, non? Pero non, é un presidente que creou este proxecto fai anos con un objetivo moi claro, que teñen unhas ideas moi claras de club, o que queren facer, que teñen unha repercusión non só deportiva, senón unha repercusión social, de compromiso co medio ambiente, de compromiso ca cidade, de incorporar a todos os estamentos que forman a sociedade Gioni e é do que falamos, non? Lóxicamente, é un presidente co que se podría falar de moitas cousas, non? Porque bueno, pues é unha figura, bueno, podese dicir, lexendaria, non? É un dos grandes que vestiu bueno, pues unha camisola de baloncesto, non? Nestes anos, pero lóxicamente unha persona, como che digo, moi discreta, moi cercana e fantástica relación. Ovidio, venga. Eu estaba mirando a clasificación bueno, volvendo máis ao pragmatismo no que estamos. Históricamente hai moitos anos, desde a 2021 que se descendeu o umbral de descenso, estaba en 9, despois desde aí apretouse moito. Sempre, sí, había un equipo descolgado que todo o mundo dicía que este ano iba a ser Girona, curiosamente, hasta que estas 3 victorias vos colocaron no posto 16 fora de descenso. Pero ahora mismo está todo, hai un grupo ben compactiño de equipos aí que están en dúas unha victoria. Pensas que este ano con 11, 12 victorias, como ven sendo nos últimos anos, vai chegar? Claro, respondes ti ou despois tú? Mira, é que non fago a conta esa é unha conta da leiteira e polo mesmo principio que che decía antes. O que sí sei, e penso que históricamente tamén nas últimas tempadas aconteceu así, imos chegar ás últimas xornadas, bueno, hasta ahora me parece que nas últimas só un partido, moito 2, non tiñan nada non había nada en xogo, non? É dicir, vai a ser igualada? Sí, como ano pasado. Vai a ser competida? Sí, como ano pasado. É outro. É dicir, a Liga Endesa vai a voltar a ser a Liga Endesa. Porque, ademais, como sempre, poden darse mil factores, non? Unha lesión de alguén importante nun equipo, un problema, un non sei que, unha mala racha. É que, por eso, penso que no deporte profesional, en xeral, o mellor é sí, hai que ter unha visión de futuro, decir, quero chegar a isto, pero carpe diem, o inmediato, porque, como dicía Juanito, non, aquelo dos 90 minutos Bernabéu moito longo, pois a Liga Endesa moito longo, é que estamos en xaneiro e ainda non chegamos ao Ecuador da Liga, non? Estamos preto, pero ainda non chegamos. A semana que ven. Que che parece, Moncho, que non te vas mollar moito, seino, pero eu estou a facer os partidos do Leima. O Leima agora, bueno, fichou a varios xogadores, entre eles a Trey Tompkins, e agora hoxe chegou Thomas Hurtel. Que che parece esa idea de fichar xogadores contrastados, pero que o mellor non poden ofrecer xa o seu mellor versión, ou eres máis de apostar por xente xoven, máis fresca de pernas, e máis adestrables, ao mellor? No, pois, mira, todo depende do escenario, como sempre, que depende do escenario no que estés, no equipo no que estés, é dicir, pois o mellor pois en Manresa, pois Tonkis, que sei, calquer xogador xa máis veterano, pois a forma que teñe de xogar os de Diego, pois dis, pois caramba, non encaixan, non? Porque van a toda velocidade, arriba e abaixo, defenden toda a pista, bueno, pois, determinada idade e demais,
Pero mellor si a tomas o pos no Tenerife, por poñer un exemplo, por non falar de Leima, que o respeto que teño polo clube e por Diego é infinito e non son palabras vanas, porque é así a realidade. Pois pones a Tomás Hertel en Tenerife, que é o equipo que xoga menor número de posesións da liga, pero é o que ten un punto por posesión máis grande, decir, son espectaculares, como os podes ver cada fin de semana xogan moi ben, e además toca me Tenerife porque me toca agora, pois o mellor funcionaría, é dicir, o contexto moi importante, non? É dicir, entón esta pregunta é, para o teu equipo, para outro, pois depende donde estivera, con quen estivera, pero podo falar eu da calidade de Tomás Hertel ou de Trey Tonkins, sería un osado, pois son xogadores que teñen moita calidade, pois dependendo do contexto, pois e o futuro dirá, non? Se é axeitado ou non, pero ao final, créeme, non vais a ser un xogador, non? Porque ao final o traballo que fagan o resto dos compañeiros vai a ser clave, porque é así, Imos rematando, Sergio, que o reloxo ten que cenar o pobre home. No, si, eu quería... o que acabo de falar un pouco ahora, Moncho, dos estilos de xogo e tal, vamos a ver, volvendo ao Obradoiro, pero o Obradoiro do estilo de xogo, é dicir, a evolución de Moncho dos primeiros anos, tal como foi evolucionando o baloncesto, pois Moncho creo que tamén foi evidentemente evolucionando, e agora chegas a un Girona que eu non o seguía a Girona desde que estás tú, desgraciadamente teño que seguirlo ahora, e además hasta me puxe nervioso no primeiro partido agradezo. Que tal, é dicir... Bueno, eso non ten mérito que te pos nervioso en todos os partidos que xoga o Obradoiro seña que enseña o rival, quer dicir, perdón, o Breogán. Seña que enseña o rival, o teu nivel de nerviosismo aí está. Sí, pero cando falamos do primeiro, Sergio referíase á primeira victoria, non? Que va? Viñeron todos de excursión ao Pazo, todos. Eso sei, non. Pero falamos da primeira... Da primeira victoria. A miña pregunta era... A segunda. Decía de Moncho, a ver, a túa evolución como adestrador, e chegas a Girona, perdón pola expresión, é un equipo máis de saltaríns, sobre todo na parte exterior, os xogadores que tes, coas características determinadas e tal. E, amigo, o que me sorprende... o que me sorprendeu, porque, repito, levo vistos os 3 partidos. Bueno, non, máis, yo de Lugo. Máis, sí. Sí, e entonces digo, a capacidade, como conseguiches, non sei, adaptarte a ese tipo de xogador, tendo en conta un pouco a túa trayectoria, que evidentemente non era dun equipo como Girona. Non, son xogadores diferentes, pero, como ben dís, alégrame que digas isto, porque é certo, non? E xa falamos antes, a forma de xogar que tiñamos con os primeiros anos, non? Cando tiñamos, por exemplo, non sei, a Oriol, a Hawkins, a Kendall Corbacho, non? Tiñamos unha forma de xogar moi característica, de moitas saídas bloqueadas, logo fomos evolucionando, e, bueno, pois, eu penso que poderíamos, se tivermos que marcar un histórico a chegada de Cash, non? E o COVID, pois, fíxonos evolucionar, unha forma de xogo tamén diferente, non? Con escoltas máis creativos e pivots máis de pick and roll, e, sin embargo, ano pasado, pola confección da plantiña, topábamos que tínhamos 3 5s, que non podíamos xogar con ese 4 aberto do que fala todo o mundo, non? Tiñamos que xogar con 2 5s, e fomos quen de xogar con eles dous xuntos, tanto Mare como Artén, e foi, dende o punto de vista numérico, era unha das mellores formacións do equipo, porque, como ben sabes, o tiñamos estudiado e funcionou, non? E era como, pero que fan estos tíos xogando con 2 5s, non? Cando por aquí pasaron catros como Maxi Kleber, por aquí, por alá, por Santiago, Robbie Hamel, etcétera, non? Bueno, pois este ano o equipo que me toca agora adestrar, un equipo diferente, que ten moitas pernas, como en dis, que ten un bo físico, que poden presionar, que poden ir a toda a pista, que son rapidísimos ou a priori eu pensaba que podían ser rapidísimos na transición defensa-ataque, e, lóxicamente, pois estamos a intentar desenvolver pois un baloncesto moito máis rápido, moito máis inmediato, se queres usar un calificativo moito máis directo, non? E, ao mellor, un baloncesto menos elaborado tácticamente no tempo de a duración dos plays e demais,
pero un novo básquet que están a xogar moitos equipos e que a mí resultame atractivo e, bueno, unha cousa que ti penses teóricamente na tua casa, lóxicamente de caramba, podría facer isto e logo leválo a pista, e tamén para min, como adestrador, significa un reto, non? De decir, bueno, tamén son capaz de adestrar este tipo de equipo e neste tipo de circunstancias, porque o último equipo que adestrei, como falábamos agora, tiña 2 5 puros que non podían sair da zona e xogábamos con eles e, sin embargo, agora xogo con prácticamente os 5 xogadores fora, non? E eso como adestrador tamén é chulo porque é un reto ser quen de facelos funcionar. Mira, esta é unha curiosidade, esta última pregunta que che vou a facer. Nesos momentos que tes me imagino que ahora en Girona, como pasaba en Santiago, desos adestramentos que cando as cousas non van moi rodadas, que paras o adestramento, te cabreas tanto e cosas así, ahora co catalán vas a ter un problema. Eu que lle avisaría ao community manager de Girona que este atento, cando botas a bronca vas a ter inglés, castellano, galego e catalán. Viviches algún tipo xa de situación destas ou ainda non? No, para nada, pero de todas formas, como maestro da comunicación que eres, sabes que o 80% da linguaxe non verbal, e entón da igual o que digas. O importante son os acenos da tua faciana, que eso enténdese aquí en China, Taipei e en Sudáfrica, si me pos. Pero bueno, creo que cando chegue e este enfadado, van non saber o Marcel se digo collóns, cullóns, or no, shit. Sí, pode ser moi interesante eso de, a ver, sí, a ver si son quen de aprendelo catalán e que me gustaría e cando me asento un pouco, pois, bueno, seguro que tamén o meu background de galego vaime axudar moito a falalo, porque entendelo no contexto deportivo, que non quero ser un fantasma, non me cosa traballo, podo entendelo perfectamente. Se me fan preguntas relacionadas co deporte, lóxicamente. Bueno, intento aprendelo porque, bueno, pois estaría ben facelo. Ovidio, imos rematando. Eu desexarlle toda a sorte do mundo a un amigo e ex veciño de Pontepedriña de hai moitos anos e bueno, ogalla pois consiga levar a bo porto a nave de Xirona, un equipo ademais que a min, pues, sinceramente me cae simpático. Por aí abaixo teño outros equipos que me caen bastante menos simpáticos, e desexarlle toda a sorte do mundo a Moncho e que as cousas lle vayan ben en Girona, porque nin todos os de Lugo lle queremos mal a Moncho, nin moitísimo menos. Eso xa o sabe, sin dúbida. Robert, para rematar. Bueno, eu fíxome moito no lenguaxe non verbal. Entón, Moncho, tes que entender que ao principio falamos do obra, ao final falamos do obra, dunha forma moi suave, moi sinxela, sobre baloncesto, e tes que entender que para nós o obra de Moncho Fernández é parte da nosa vida. Así que te desexo mellor, xa sabes que os teus éxitos son os meus. Sí, no, grazas, Robert. Grazas, moitas grazas. Bueno, o que pasa que ahora va a despedir xa. A última del Pon. No, a ver que di Sergio ahora, a ver que di Sergio. É a cuarta última ou quinta última. No, é que ahora o problema que hai en Santiago é o seguinte, é dicir, hai xente da Peña, porque están Artén, Thompson e Robertson. Hai xente, evidentemente, do Obradoiro, e ahora hai un mogollón de seguidores do Girona. Entonces, tú vas ás redes sociais e é un pequeno Cristo o tema que hai ahora co baloncesto en Santiago. Solamente eso, a Paco Saibas. Me imagino que estás perfectamente informado. Pero hai 3 obradoiros por aí bailando, coa xente que está relacionada con... Pero máis aparte, eso significa que todos estes anos desta historia moderna de básquet en Compostela, non, de Obradoiro, ao final van máis alá, non? Eu penso que e o mellor son un pouco cursi, pero se nos gusta tanto o básquet é precisamente polo que é o mundo do baloncesto. É dicir, aquí
un xogador, inda que mude a camisola, sigue sendo parte do equipo onde estivo, non? E do agarimo que recibiu e bueno, que ainda que non se fai públicamente, pois todos en privado nos alegramos dos éxitos desa xente cola que compartiches tantas horas de vestiario e de loitas e de soños e demais. E entón, pois, de alguna forma, somos patrimonio da xente, porque é así, porque a nosa razón de ser é a xente que vai e que enche o SAR neste caso ou calquer outro pabillón. E entón toda a xente do baloncesto en Compostela pois alégrase porque ao final foi un adestrador do Obradoiro moito tempo, pero que son compostelano de fai moito máis tempo. É dicir, sigo a ter os meus amigos na calle, a xente que estudiei, a xente que xoguei a baloncesto nos colexios e demais, e entón, pois, todos esos amigos, lóxicamente, alegranse, igual que se alegran, pois, con do bo facer de Artén, que vestiu tantos anos a nosa camiseta, o Robertson, que nos dou tantas alegrías, non? Cando estábamos ali. Pero pasa, eu penso que en todos os equipos. Por eso, o básquete é tan chulo, non? E por eso é unha competición como é a Copa do Rei, onde se xuntan todas esas aficións e te sentas ao do outro ca túa bufanda e a cambias e falas, porque o básquet é así. E repito, mellor só a cursi, pero que é a realidade. O básquete é especial e a amizade está moi presente. Moncho, de todas as preguntas que había, quixen quedarme con unha para rematar, pero non miña, senón de afición de xente de Santiago. É a que máis xente a pediu. Non sei se te atreves con ela ou non, é moi amable, a verdad, no tempo é moi amable. Se te atreves un quinteto desde que ti ibas ao vello pabellón do SAR. Ni idea. É moi complexo, moi complexo porque podería facer un quinteto deportivo, de decir, estos 5 xogadores que eran boísimos. Que ademais, un equipo de básquet, como ben sabes, son 12, non? E penso que temos que empezar a cambiar eso do quinteto, non? E empezar a decir 12 o equipo, porque son todos fundamentais. Eu digo textual a pregunta, Moncho, digo textual. Pero si é directamente 12 máis adestrador, mellor. Vou a facer o quinteto de boa xente, que vou a deixar a moita fora, pero é dicir, calquera no que este Tonecho Lorenzo, e a partir de aí vaneme calquera dos outros 11, pero que este Tonecho, inda que non o adestrei, pero como me dixeches desde que fun o SAR. No equipo, Moncho, no equipo de Tonecho vamos todos. Pois xa está, pois Tonecho e 11 máis. E 11 máis. Unha partida, Tonecho, que sei que sigues o programa todas as semanas. Pois, Moncho, pouca máis que decir. Grazas por estar connosco. Isto, máis que unha charla sobre a actualidade, unha charla entre amigos. Graciñas, que siga moi vixente Girona, Leima e Río Brogán o ano que ven na categoría e que todo vaya moi ben. Que sigas así, 3 de 3 continuadas e a seguir. Que o que ti fagas tamén será bon para Leima e para Brogán, quizás. Moitas grazas, un placer estar con vos, ainda que seña a través da pantalla. Espero poder veros en persoa, se non é un verano destos en calquer torneo destos de Pontevedra, será en calquer cancha, Robert, ou pasando polas rúas de Compostela. Un bico grande. Unha aperta grande. Moita sorte. Chao. Chao, Moncho.